Señor noso Deus, ouví as nosas preces e acompañai con a vosa graza o que por noso ministerio se vai realizar. Dignaivos abençoar e santificar este voso servo que julgamos deber a presentar para exercer as funções sagradas. Por noso Señor Jesucristo, voso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. As mãos e oração de ordenação ao diaconato. O eleito à ordem do diaconato aproxima-se do bispo que está de pé e ajoelha diante dele. O bispo impõe as mãos sobre a cabeça sem dizer nada. De seguida, o bispo, de braços abertos, dirá a oração de ordenação. Pela imposição das mãos do bispo e a oração de ordenação, é conferido ao candidato o dom do Espírito Santo para o ministério dos diáconos. Señor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, atendei e estai connosco. Sois vós que dais as grazas, distribuís as ordes e organizáis os ministerios. Deus inmutável, renováis todas as coisas e con providencia eterna as ordenais. Por Jesus Cristo, voso Fillo, noso Señor, vosa palabra, voso poder e sabiduría, e concedeis o que a cada tempo máis convén. Vós faceis crecer e dilatarse o corpo de Cristo, a vosa Igrexa, na variedade dos dons celestes e na diversidade dos seus membros, unida pelo Espírito Santo nun corpo admirable. É un novo templo que se edifica cando estableceis os tres graus dos ministros sagrados para serviren ao voso nome. Como ya na primeira alianza escolleste os fillos de Leví para o servizo do templo antigo. De igual modo, nos primordios da Igrexa, os apóstolos do voso Fillo, guiados pelo Espírito Santo, escolleran sete homes de boa reputación que os ayudasen no servizo cotidiano, aos quais, pela oración e a imposición das mãos, confiaran o cuidado dos pobres, a fin de eles propios se poderen dedicar máis plenamente á oración e ao ministerio da palabra. Ollai tamén agora, Señor, con igual benevolencia para este voso servo, que humildemente dedicamos ao ministerio do diaconado para servir ao voso altar. Enviai sobre ele, Señor, nós vos pedimos o Espírito Santo, que os fortaleza con os sete dons da vosa graza, a fin de exercer con fidelidade o seu ministerio. Brillen nele as virtudes evangélicas, a caridade verdadeira, a solicitude pelos doentes e pelos pobres, a autoridade modesta, a rectidão perfeita e a docilidade á disciplina espiritual. Resplandezan en seus costumes os vosos mandamentos para que o exemplo da súa vida suscite a imitación do pobo santo, animado pelo bon testimonio da conciencia, permaneza en Cristo firme e constante, de modo que, imitando na terra o voso Fillo, que no veño para ser servido, mas para servir, con ele mereza reinar nos ceos. Ele que Deus connosco na unidade do Espírito Santo. Amén. Entrega do livro dos Evangelhos. O ordenado será revestido com a estola à maneira diaconal e a dalmática, pelas quais é manifestado exteriormente os ministérios que a partir de agora realizam na liturgia. De seguida, ordenado, revestido.